Ser unha conversa en torno á educación, relacionando a co tempo de lecer, co ocio. Eu creo que para que podamos ubicarnos é interesante que nos presentemos. Se vos parece, como tamén vou facer unha certa moderación, na que eu creo que nos vamos a automoderar moi ben, empezo por presentarme. Eu son Marilo Candedo, estou digamos que son a 8ª pasaseira da candidatura de En Marea. Correspondeume coordinar con moitas achegas que me fixeron chegar e con un proceso colaborativo nos tempos que tivemos, me correspondeu coordinar o programa educativo. Como son persoa que leva moitos anos traballando tamén no marco das asociacións educativas, digamos que algunhas das persoas ou das colectivos que representan e que están hoxe aquí, recoñezo o seu traballo. Desde ese punto de vista, eu creo que é desde onde podemos partir para analizar que é o que podemos achegar a esta cuestión da educación e na súa relación tamén co tempo libre, que eu creo que na altura destes tempos do século XXI ten desde logo moitos interrogantes, moitas posibilidades, pero tamén moitos interrogantes abertos. Se vos parece, nos vamos presentando. Empezamos por aí? Bueno, chamo Patricia, veño en representación da Federación Provincial de AMPAs. Que máis queredes que vos digan? Nada, estou aquí para escoitarvos un pouco, a ver o que nos propoñedes. E veño acompañando con Nuria. É a miña primeira xuntanza, por eso que... Son de Boiro, eso. Veño aquí desde Boiro. Bueno, eu son Nuria Martínez, levo no eido educativo, pois non sei, moitos anos. Fui presidenta da Federación Provincial e tamén de Confapa Galicia, e agora mesmo exerzo labores de Secretaría Técnica na propia Federación e na propia Confapa. As xuntas directivas que foron pasando por aí consideraron que podía aportar, a experiencia destes anos, basicamente. Entonces traballamos coas AMPAs de centros públicos de toda a provincia e toda Galicia, reivindicando cuestións educativas, aparte de tamén co Concello da Coruña temos un convenio de colaboración para facer actividades extraescolares nos centros públicos da cidade. Aquí estamos tamén para facer aportacións e escoitarvos tamén, como dicía Patricia, a miña compañeira. Ben, eu son Pedro Armas, bo día a todas e a todos. Agora mesmo estou facendo un break na selectividade, porque me tocan estas faenas. Últimamente son presidente da Comisión Interuniversitaria, que leva estes asuntos de acceso universitario. Son profe compañeiro de Mariló na Universidade da Coruña. No eido educativo tocoume lidiar noutras épocas coa xestión política tamén. Fun delegado de educación no bipartito. Cando se poideron facer moitas cousas e se fixeron, polo menos durante 2 ou 3 anos, e despois temos este camiño desandado dende entón, non? E penso que moito do que imos falar aquí ten que ver con isto, non? Do que puido ser e non foi, e do que poderá ser se lle damos unha voltiña a isto, e sobre de todo non só se temos goberno, sino se somos valentes dentro do goberno para facer todo isto que sabemos que lle fai falla o sistema educativo galego, que ao marxe do que din os medios de comunicación está tamén en situación de precariedade, e penso que deso é do que imos falar. Entón, atoparme aquí con compañeiros deste ámbito educativo é un placer. Faltaría máis, con Nuria xa coincidimos moitas veces en guerras e en cousas de lecer tamén, pero con outros imos falando e imos vendo. É unha mesa aberta e iso é magnífico tamén, non? Graciñas por invitarme a formar parte desta mesa. Pero isto non sei se chega máis aló, así. Que se nos escoite. Recollen. Bueno, eu son Inés, veño en representación dunha asociación educativa, Politeia, de recente creación, pero que está empezando a funcionar con moito interés, ademais, por parte dos centros.
Nos un pouco comenzamos a nosa andanza porque detectábamos que había moitas carencias no sistema educativo que ademais era moi difícil cubrir dado o marco legislativo. Era moi difícil cubrilas dende o propio sistema educativo, pois cuestións como a convivencia nas aulas, cuestións como o traballo en cuestións de xénero, en convivencia, a capacidade de participar dun xeito positivo, con capacidade de escoita, cunha actitude de resolución de conflictos que non pasara pola violencia. Entón, como decía, comenzamos a nosa andanza porque detectábamos estas necesidades, sacamos un programa un pouco para traballar neste eido, presentamos un proxecto a un concurso de proxectos de obra social, concederonos o ano pasado o premio a nivel galego, que consiste nunha pequena subvención. Neste momento atopámonos desenvolvendo obradoiros un pouco promocionados por polo Instituto 25M. Pasolle o micro a Miren. Deixa que escoita, non? Son Miren e veño un poquinho dun colectivo que se está conformando, que se chama Somos Tempo Libre, que está conformado por profesionais do tempo libre, un poquinho reivindicando a parte de todas as eivas que hai e que houbo, a pesar de ter gobernos de diferentes cores, non? En relación ao tempo libre, que porque ás veces se nos identifica como simplemente lecer aparcadoiros de nenos ou de persoas, e non reivindicamos que a labor que facemos ten un trasfondo educativo moi importante, que ademais escapa un pouco ás estruturas da educación, que escapa ás estruturas da educación formal, e iso significa que se pode traballar de outro xeito, pero que todas as formas de traballar son casi fronte a o que se ofrece dende as institucións, non? Casi ás veces hai que traballar escapando ou buscando maneiras para escapar do que se nos ofrece, que a través dos concursos públicos, cuestións incluso ilegais e dende logo que dificultan a acción educativa. Entón un pouco por reivindicar a labor educativa que facemos e intentar tamén que tamén queremos buscar camiños comuns, non? Nos diferentes eidos educativos, sexa formal ou informal ou non formal. Eu son Adrián, son educador nos Scouts. Moitas gracias tamén por convidarme hoxe aquí, por estar aquí con todos vos. Eu participo dende hai máis de 10 anos nas asociacións e federacións de Scouts, tanto a nivel local, galego como estatal. Que son os Scouts? Pois, é unha organización educativa de carácter non formal que intenta, mediante actividades atractivas, atraentes aos rapaces, pois educalos en valores, educalos nunha sociedade que quizáis a educación formal sí que perdeu certo tipo de valores, de cuestións que non se traballan tanto dende pequenos. Entón nos, a través de pequenos grupos divididos por idades, pois intentamos transmitir esos valores a través do contacto coa natureza é un pouco o resultado deso é a formación logo de voluntarios tamén que conforman a corporación. Miro cara a Miren porque ela tamén está escándanos na organización. Entón, encantado de estar hoxe aquí e de poder falar no ámbito educativo e que tamén a educación contemple as organizacións de educación non formal. Nos as colaboracións que temos principalmente son coa Xunta de Galicia, polo de agora a nivel local, como as nosas asociacións locais son pequeniñas, tampouco é que teñamos moito poder, que se nos escoite, nese sentido. Entón, normalmente a nosa forza está cando nos xuntamos todos a nivel galego ou estatal, ese poder que temos un pouco dos números, que ao final, por desgracia, moitas veces na política o que lle valen son números de votos. A nivel local temos moi pouca presencia. Bueno, eu son o máis vello da tribu, se me chama Manolo Pazos, levo 8 anos xubilado das tarefas do ensino, pero eso como bautismo imprime carácter, que dicían. Por lo tanto, estou dentro de
de Marea Atlántica, este dentro do grupo de traballo de educación. Estou en este tinglao porque a situación do ensino é dramática, non? É dramática, pero vendo tanta xente nova, pódese dicir que é dramáticamente maravillosa, porque o feito de que onte, por exemplo, 3 mozas, non? 2 mozas e un mozo fixeran o camiño de Cádiz a Madrid para entregarlle al excelentísimo señor ministro de Educación 240 firmas en contra da reválida, me parece un xesto maravilloso. Que haxa tanta xente nova aquí quere dicir que o futuro de calidade para o ensino que nos pretendemos ou que desexamos está asegurado. Pero é dramático porque, bueno, cando vou polo meu instituto non fan máis que chorarme no ombreiro algúns dos compañeros que aínda quedan por ali e dicirme que canto nos acordamos de vos. Eu creo que non se acordan de min, senón que se acordan dos vos tempos pasados nos que podíamos nun centro preferente de educación con alumnos con grandes minusvalías, como era a parálisis cerebral, pois podíamos facer a administración de aquí de Pedro Armas e outros nos permitían facer aulas con 14, 16, 18 alumnos. A única maneira que nos parecía de atender a diversidade. En este momento están a 35 alumnos por aula e os repetidores non contan, non? E se iso non é un drama, que veña Dios e o vexa. Entonces, bueno, eu creo que destas cousas é das que temos que falar e por eso estou aquí. Moi ben, pois imos ver como metemos o dente a tantas cousas, non? Eu, se queredes, apunto algunhas ideas que están no programa. A ver, no programa está unha cuestión xeral, no que é o programa amplo, non? E logo hai unha serie de monográficos, estamos para sacar o de educación, mandei así algunhas correccións, unhas pequenas erratas, eu creo que no día de hoxe terémolo, e entón ali se ven un pouco máis claramente as medidas, e un pouco tamén pois, a diagnose que facemos e máis algunha explicación, bueno, pois, de algunhas medidas, non? A ver, en definitiva, e arrancando polo último, a diagnose que nos facemos é que continuar con gobernos do Partido Popular e con unha acción política tan demoledora respecto aos servizos públicos sería letal para unha terceira legislatura. Por que? Pois porque as dúas anteriores, na educación, no marco no que agora estamos debatendo, pois empezaron a instalar un modelo educativo absolutamente segregador, absolutamente nada motivador para o alumnado, bueno, que ten unha configuración, eu creo, obviamente máis elitista, con un marco, digamos, curricular ou de coñecementos que afasta os ensinos artísticos, as humanidades, a filosofía, o ensino, digamos, as cuestións relacionadas cos valores, e que pretende ofrecer como receita para loitar contra o fracaso escolar máis privatización, máis religión, esta perspectiva absolutamente tecnocrática do que é o marco curricular e un sistema de avaliación que sobre todo está enfocado a deixar xente atrás, máis centrarse nas limitacións que nas potencialidades, non? Ese é o modelo do Partido Popular que vai, consonte, digamos, co seu modelo de sociedade, unha sociedade desigual e unha sociedade absolutamente pouco cohesionada, non? Donde, en fin, algúns podan ter a mellor formación posible e outros se teñan que conformar un pouco co que quede, non? Entón, fronte a eso, nos defendemos un modelo de educación, desde logo, inclusivo, partindo un pouco da análise que facía ahora Manolo Pazos respecto de toda esta política de recortes, en quen recaeu fundamentalmente naqueles colectivos que máis tardíamente lograron ter dereitos educativos, non? Incluso na configuración de un sistema, de unas aulas incómodas, pouco motivadoras, das aulas dos 35, donde xa, claro, se manexa aí incluso
pois moita tensión por os que si deixan estudiar, si non, si se pode atender dunha maneira personalizada, crea un estrés no profesorado, desde logo moita preocupación nas familias. Non? Creo que non houbo máis enfrontamentos entre sectores, familias e profesorado, porque houbo por parte da comunidade educativa moito sentido común ante un enfoque por parte do Partido Popular deste tipo de políticas. Non? Entón, bueno, nos no programa planteamos un modelo, unha serie de medidas acordes con un modelo educativo que sexa obviamente máis inclusivo, non? Desde moitas medidas de atención á diversidade, un programa, unha estrategia para previr o fracaso e o abandono escolar, un plan concreto de actuación no medio rural. Sabedes que, bueno, o medio rural un pouco esta política de acoso vía de rubo para que, bueno, pues, xa non queira ninguén instalarse no noso medio rural, carente de servizos, cando realmente a escola no medio rural pues, ten todavía, bueno, pues, un modelo de escola comunitaria en moitas ocasións, non sempre, pero en moitas ocasións, que realmente é de reivindicar, non? Ao mesmo tempo, bueno, pues hai aí unha cuestión que nos planteamos tamén no programa, a necesidade de debater sobre os tempos escolares e os tempos sociais, que eu creo que aí é onde entrades máis as persoas que traballades no ámbito do lecer, non? Onte incluso tamén en un encontro en Ames, bueno, con persoas do ámbito educativo, falábamos da necesidade de plantear alternativas porque, bueno, ao mellor tamén estamos pensando en unha excesiva institucionalización dos cativos e das cativas. Dadevos conta que por a cuestión da conciliación laboral e familiar, pois, os temos entrando nas escolas a 7 da mañá, programa de madrugadores, e saindo moitas veces actividades extraescolares a 7 da tarde, non? Se cadra hai que pensar, bueno, decía outro día alguna persoa que isto familiarmente era case un abandono técnico, non? É dicir, habría que pensar tamén que hai que incidir bueno, pues as circunstancias laborais das familias, porque, bueno, é moi difícil manter bueno, pues unha situación destas características. Pero o caso é que de momento estamos instalados nesa problemática, a cuestión dos servicios complementarios, a cuestión do lecer, das actividades extraescolares, pues, realmente necesita unha revisión moi importante desde o punto de vista tanto da equidade como da tipoloxía das accións que se desenvolven e da necesidade de coordinarse desde a escola co ámbito sociocomunitario. Para nós, no programa de Marea, isto é unha cuestión fundamental. Sabedes que bueno, as competencias nos concellos pues, son realmente poucas, realmente máis unha cuestión de vontade política, o que quere facer cousas favorables á educación e colaborar cos centros educativos e ter unha oferta pues, no ámbito do chamado, entre comillas, non formal, pero efectivamente ao final é a administración que máis sabe bueno, pues da cidadanía que lle toca administrar e que está en mellor posición, se as normas tamén lle permitisen, para facer unha oferta que sexa, bueno, pues acorde tamén con un proxecto educativo pues máis global, non? Bueno, xa digo, nós temos varias medidas que teñen que ver tamén con ofrecer servicios sociocomunitarios para a infancia, non solamente no rural, pero si ao mellor en algúns ámbitos aí sería moi importante paliar esa carencia. Bueno, coñecedes o programa de hai anos preescolar na casa que o levou por diante, digamos, esta administración. E logo hai outras moitas iniciativas que están surdindo de man de xente moza que nos gustaría, digamos, esos asentes educativos, sociais, que actúan no tempo libre, bueno, pues articular unha rede, non? Unha rede bueno, pues en esta liña do que é a sociedade educativa, non? De que nos entendemos que a escola está desbordada. Supoño que Manolo estará moi de acordo nesto, está desbordada, as exigencias son moitas, e a actitude que ten a sociedade é de delegación. Mandamos o marrón á escola e cando non poida máis, entonces a criticamos.
porque non pode, coa educación vial, se seguimos cultivando a cultura da velocidade, non vai poder ca normalización, se non facemos outras accións de normalización fora do ámbito educativo, non vai poder con moitas cuestións de prevención do fracaso escolar, porque son tamén cuestións sociais nas que a sociedade as traslada a escola sin ser unha aliada da propia escola. Entón, aí é onde queremos incidir. Pero dou un paso que, senón, me perdo xa. Eu revertiría, bueno, isto non sei se alguén quere falar, non? Eu revertiría a situación, estaba dándolle voltas a unha idea que ti dixeches o outro día na presentación na Praza de Pontevedra, non? Para educar a un home ou unha muller, para educar, se necesita unha tribu. Entonces, eu creo que o grande fracaso hai que a reversión desta situación é que, aproveitando esta última frase que dixeches de que a escola está desbordada, é que a escola ten que facer entrar dentro, é dicir, ten que ser o proceso de educación é un proceso común en que todas as institucións teñen que estar a prol da educación. Eu lle poñía a esa frase túa de fai falta ese que proverbio africano que dice para educar un home fai falta unha tribu, lle poñía, ou lle quería poñer, e lle dixen a Villares, lle dixen que fai falta unha tribu co jefe á cabeza, é dicir, incluso me atrevín a suxerirlle que fora el quen asumira a competencia de educación, precisamente por eso, porque os servicios sociales están absolutamente relacionados ca escola, na función e na disfunción. Na disfunción, nenos que non asisten, inmigrantes que non veñen, etc. A xusticia, en multitud de facetas. A sanidade, en outra serie, nenos con grandes dificultades, etc. Entón, toda esa, os pais, as nais, as institucións que se dedican a lecer el ocio e el no ocio, el negocio, ¿no? Entonces todo eso se ten que coordinar. Hasta ahora a función foi inversa, é dicir, o que a sociedade, o único pau que sostén a educación deste país, que sostén a formación de individuos é a escola. Todo se lle bota para ali. Non. Hai que tirar os balos e ten que ser ao revés. Ten que salir a escola fora. Si seguimos neste camiño, non facemos nada. Mentras non seamos capaces de sentar ao redor dunha mesa. Aquí había unha comisión interinstitucional do menor que únicamente actuaba para a disfunción, pero iso que ten que ser a realidade, que ao redor dunha mesa o xuíz, o fiscal de menores, a policía, os médicos atendan o feito educativo. Bueno, xa me calo. Pasa sempre en educación, que é tan diverso o asunto que poño por caso, estades tres que estades pensando a ver cando falamos destas outras actividades complementarias, non? Porque quero dicir que é unha parte fundamental tamén. Se nos sentamos xente do ámbito educativo, sabedes que podemos estar con cada apartado e entón poderíamos decir, sacamos necesidades educativas especiais e votamos unha mañá, verdade, Manuel? Falamos de equipamento dos centros, de rede de centros, falamos de xornada lectiva, xornada non lectiva. Por qué? Porque todo iso vai vencellado despois ás vosas posibilidades tamén. É dicir, que se quere facer cos centros? Agora ben, como estamos falando, hai unha cuestión que é a linguaxe. Eu vou a plantear aquí dúas cuestións ao respecto. Estamos comprando a linguaxe do Partido Popular, descaradamente, a linguaxe neoliberal en materia de educación. Entón, nós xa falamos con toda tranquilidade que era unha educación de calidade. Para eles, eso de calidade é non chamarlle elitista, é un eufemismo, que era unha educación de elite. Cando din a educación é un servizo de interese social, por eludir decir servizo público, que é a nosa linguaxe, é un servizo público, non? De interese social, para que sexa máis amplo, máis difícil de... Para que fan isto? Para que hai cousas que son como espacios comuns nos que a xente está de acordo. Hai alguén que estea en contra da conciliación? Se plantexa así a conciliación como tal, agora, cando poñamos medidas de conciliación na mesa, hai disparidades, verdade? É dicir,
Hai alguén que estea en contra da cultura do esforzo, que é o que din eles? Ninguén. Se dicen, oye, é importante que os nenos se esforcen, que ti no teu traballo te esforces e tal. Entón, cando aquí había unha época de falar da cultura da creatividade, do ingenio, isto vai quedando relegado. E falamos do esforzo vencellado a outra cuestión, que é a examinite, verdade? O esforzo consiste en examinarse moitas veces, en pasar por cribas. Cando eles din liberdade de elección de centro, ai, que bonito, isto queda moi ben, e se a ti te plantexan, a ti no teu programa podes decir liberdade de, claro, que aquí que liberdade, temos unha oferta determinada, entón isto hai que artellar, e eles que entenden ao final, deixame falar de liberdade de elección, que despois eu xa me encargo da segregación social dende a base, dende a infancia, porque xa segrego eu no acceso os centros a quen quero para certos centros que van ser máis centros de élite. Vale. Xa aí chegaremos ao tema do lecer, pero ao final non é o mesmo centro concertado para o lecer que centro público, porque se depois empezamos a falar de cousas concretas para levar a cabo vosas propostas de lecer, tenemos que falar de xornada, se abren os centros pola tarde, se abren os centros para a sociedade en xeral, ou os centros son só para desenvolvementos curriculares e continuos. Pero isto, se se fai, que é unha proposta moi interesante, entramos noutro capítulo de educación que é fundamental, e ben o apunta Manolo porque ao final van saindo, que son as competencias. E aquí hai administracións que se agarran as súas competencias cando temos que ir a esta outra cuestión moito máis aberta. Isto hai que conectalo. Non é unha cuestión que vostede me diga, non, é que eu encárgome do mantemento, eu da conservación, que é outra cousa un pouco diferente. Non, eu só desto. E ao final debatimos quen fai a cuberta, non? Ou o patio. E non falamos tanto destas outras cuestións fundamentais. Entón, se isto avanza, se de verdade somos valentes cos cambios, hai unhas posibilidades de actuación nos centros educativos magníficas para facer o que di Manolo. E os centros son unhas unidades físicas. Non temos problema en Galicia demográfico, excepto en determinadas urbes, verdade? Entón non temos a presión que poidan ter en Valencia ou en Andalucía sobre os centros. Temos posibilidades, cando se fan ben as cousas, para ter unhas ratios máis aceitadas, pero tamén temos posibilidades de utilizar eses centros non só con profesores, tamén con monitores, tamén con mediadores, tamén con fisioterapeutas, tamén con... hai outras posibilidades que se poden aproveitar. Un centro aberto pola tarde, un centro que sexa unha referencia para o seu barrio, permite detectar moitas cuestións de contorna familiar. E despois non falamos de fracaso escolar como se fora nada máis unha cuestión neutra de render contas sobre contidos. Se somos quen de, no centro educativo, facer ese centro un referente, ali teñamos actividades de todo tipo e tal, imos detectar a moitos rapaces que teñen problemas antes de chegar ao fracaso propiamente na aula. Entón, simplemente quero dicir que isto ten moitas portas, e podemos falar de moitas delas, pero, inda que ten moitas portas, están todas moi conectadas, e o que hai que ter claro son as ideas de cara onde imos, porque se imos a unha escola que permita unha sociedade cada vez máis igualitaria, temos unha meta moi diferente o que plantexa unha escola que o que quere é formar unhas élites determinadas e ir deixando no camiño o resto. E entra toda a cuestión da atención á diversidade. Iso non é unha teoría. Cando se aposta pola atención á diversidade, porque a sociedade é diversa, falamos de minorías étnicas culturais, falamos de rapaces con necesidades educativas especiais, e necesitan profes de apoio, pero tamén necesitan cuidadores, e tamén necesitan outro tipo de atencións. Aí é onde se notan os gobernos de esquerdas ou non. Aí, nese campo, cando nos metemos aí, e somos quen de afrontar esas cosas sen problema. Sen problema, é dicir, mira, pois ao mellor concertos, en certos sitios fan falla, e en outros sitios hai que ir pensando en reducilos, e temos que ir deixando os cartiños para outras cosas. É dicir, non quero estenderme, que senón monopolizo, pero quero dicir que abrimos portas, pero os obxectivos temos que telos moi claros, sobre todo os que estamos con unha ideoloxía, unha visión diferente, non? Vamos a ver, eu creo que, bueno, podería falar tanto a Federación como a Confapa tanto de reivindicacións educativas como de lecer, que temos unha amplia
experiencia en todos os ámbitos, non? Porque, bueno, como sabedes, a xornada única en Galicia, que fomos das primeiras comunidades en implementar a xornada única, coa oposición, na maioría dos casos, das asociacións de pais e nais, o que levou foi a que se comprimiran os tempos escolares, por iso poderíamos falar moito de tempos escolares, non? Entón, dende entón, fai máis de 20 anos, 25, 26 anos, sobre todo nas cidades, as asociacións de nais e pais tiveron que tomar o testigo. Había que ofertar actividades extraescolares en todos os centros educativos porque era unha das condicións tamén dentro dos proxectos educativos para que se implementase a xornada única. E dende entón, así o levamos facendo. Pero, vamos a ver, todos os centros educativos públicos de Galicia teñen actividades polas tardes, na maioría dos casos xestionados polas AMPAs, con unha supervisión, evidentemente, dos equipos directivos, etc. Pero, bueno, que tivemos que lanzarnos a dar esos servicios que a administración non propiciaba, non? Despois xa empezamos con comedores, empezamos con madrugadores, de xeito que agora mesmo pois as asociacións de nais e pais son as responsables primeiras de organizar casi que os tempos escolares e o tempo de lecer nos centros públicos, basicamente, porque nos centros concertados poderíamos falar de outras cousas que non é competencia nosa, non? Pero de todos os xeitos nos non deixamos a un lado, como decía antes, todas as carencias que ten a escola pública. E cando falamos das carencias, son a que apunta Manolo Pazos, que estou completamente de acordo, os centros educativos teñen que deixar de ser compartimentos estancos. Nos levamos dende moitos anos reivindicando a presencia de educadores sociales, por exemplo, que nos parece imprescindible que, bueno, pues, xente con esa titulación sirva de intermediarios nos conflitos escolares, etc., como xa se está facendo en outras comunidades, Extremadura, Rioja, etc., non? Entón, eso sigue sendo unha reivindicación de Confapa Galicia, das federacións e demais. Así como outras moitas, dende que empezou o curso escolar, nós non paramos de recibir chamadas de todos os puntos da provincia, denunciando, como sempre, o recorte do profesorado, reivindicacións que trasladamos, por suposto, exiximos a xefatura territorial e ao conselleiro que poña remedio dunha vez por todas a esta sangría que se está a producir na escola pública, basicamente, por non falar dos especialistas, dos PTs, a eles, que fan o que decíamos tamén antes, non? Que os alumnos con necesidades educativas que necesitan a presencia destes especialistas sexan expulsados do ensino público porque as familias vense abocadas a recurrir a centros especializados cos que estamos completamente, non vou dicir en contra de todo, pero estes nenos teñen que estar na escola pública, teñen que entrar aí. Despois a administración ten a obriga de poñer os medios para que estes nenos estén escolarizados cos mesmos dereitos, coa equidade de que falamos, etc. Temos un retroceso que é sabido por todos. A LOMCE vai acabar co sistema educativo. É un retroceso de 30 anos ou 40 hacia atrás que vai expulsar do sistema a moito alumnado, o sea que o que conseguimos a través destes anos estamos a ver que vaise producir unha desfeita. O conselleiro decía outro día, con moi pouca vergoña ademais, que vai tratar de conseguir que o ministro de Cultura a reválida de cuarto da ESO non sexa vinculante. Alguén te terá que decir que eso xa o día 11. Neste ano non vai ter efectos, pero para o ano seguinte sí que os vai ter. E salen nos medios públicos, nos informativos, con ese descaro dicindo o que está a decir, non? Entón, seguimos pelexando en contra da LOMCE, a nosa organización reuniuse outro día precisamente co grupo de Marea, non sei se estabas presente. Sí, estaba. Bueno, cos grupos parlamentarios, temos conversas cos rectores das universidades tamén, para, bueno, pois xa hai un comunicado público e seguirá habendo, non descartamos tampouco movilizacións, os sindicatos de estudantes están, pois, na idea de que hai que, independientemente tamén hai que sair á rúa para denunciar estas cuestións, entón estamos nelo. Quero dicir que non perdades a perspectiva de que as asociacións de nais e pais levamos moitos anos loitando polo ensino público e que o seguiremos a facer, non desfallecemos, pese a. A min gustaríame coller o testigo do da LOMCE. Eu creo que o principal problema, polo menos xa non falo da xente da educación, falo da cidadanía en
galega, española, en todos os ámbitos. O principal problema que lle achacan ao tema da educación é os cambios. Chega un partido, pumba, cambia todo. Basicamente, o símil máis sinxelo diso é como se nós, dende que nacemos ata que nos emancipamos, cada 3-4 anos cambiásemos de pais. Uns consinten, outros son maltratadores, outros pois, máis responsables, outros pasan de nós. Consiste neso a educación neste país, dende hai moitos anos. Eu teño 30 anos e collín xa máis sistemas educativos que gobernos houbo en España. Entón, ese é un problema para España. Non pode ser que cada ano que entra un novo grupo no goberno cambia a educación. A educación, o que exixen os ciudadanos, é un consenso, xa non só entre os políticos, entre todos os colectivos da educación. Non pode ser que cambiemos moitas cousas polo tellado. Fíxose aí atrás a reforma universitaria e non afectou o bacharelato, a ESO, nin a primaria. Consecuencia, comeza a universidade e pasados 20 días, que xa comezou a universidade, están coa selectividade. Hai rapaces que finalizan a selectividade en setembro, pero é o seu tempo, é o seu calendario oficial. Non teñen problema, porque as institucións non sepan colocar os calendarios. Entón, finalizan a selectividade e que ocorre? Chegan á universidade, xa perderon algún exame, perderon igual asistencia. Eu teño coñecidos, chavales que están comigo nos Scouts, que lle sucedeu o ano pasado, pois que unha asignatura non puideron xa ir porque aprobaron en setembro. 1000 e pico en Galicia cada ano. Ti tes un coñecido, pois hai outros 900. Exacto. E se prescinde deses rapaces directamente. Exactamente. E non porque as universidades non o leven reclamado ese cambio. Exactamente. Eso xa está máis que reclamado. Mira, está posto, non é por concretarse con eso. Mira, digo xo porque estar na Comisión Interuniversitaria digo xo que hai. Se lle plantexou a Consellería de Educación hai xa máis de 5 ou 6 anos e cada ano lle repetimos que ademais a posibilidade de facela en xullo a extraordinaria sen problema ningún. É correcto que teñan unha extraordinaria. Eu non digo que se queden fora ou que repitan o curso. Eu o que digo é que adianten esa convocatoria, que a fagan pois a finales de agosto, en xullo, cando sexa. Pois agora remata a selectividade e coa reválida, porque a lei está aí, ao marxe da opinión que teñamos cada quen das reválidas. Tamén vai haber unha reválida extraordinaria. E se estamos plantexando a ver esa reválida cando vai a ser, porque senón estamos na mesma. O que te dis, disfunción entre plans de Bolonia na universidade e o ensino medio. Foi un comezo da educación, comezar a casa polo tellado. En vez de comezar dende abaixo e que vaya subindo o plan ata coller a universidade, fíxose a inversa. Por outra parte, eu creo que sinto coller a palabra da calidade educativa, pero eu creo que o ataque que se fai nos plans educativos dende hai moitos anos ao fracaso escolar é baixar a calidade. En vez de mellorar a calidade e desa maneira facer que superemos o fracaso escolar, facemos a inversa. Pois moita xente, pasase un pouco, eu, coincido que agora estou nun máster e coincidimos xente de licenciatura con xente de grado. É imposible que en 4 anos teñan a mesma calidade educativa ou os mesmos contidos educativos que a xente de 5 anos. É imposible, ou polo menos eu digo, ou os meus profesores eran moi torpes e non sabían dar en 4 anos o que a min tiveron que darme en 5, ou hai cousas que non están a dar. Entón, non sei se é calidade educativa no conxunto, pero sí que as materias baixan, os contidos baixan educativos, pero non só na universidade, tamén baixa na primaria. E por desgracia, se baixa na universidade, está baixando en magisterio. A xente de magisterio non sae igual preparada. Eu noto moito a diferenza entre un profesor, digámoslo, a antiga, e un profesor actual. Se os nosos profesores mandamos moitísimos, que, por desgracia, al menos o que se ve na universidade é que magisterio, ADE, Dereito, Socioloxía, moitas veces con esa nota de corte dun 5 ou do pelado, do que consigues sen nada, son carreiras de desastre, de que son desastre. Vai moita xente sen vocación, sen espírito
e que chegou aí con moi baixo contido educativo, por desgracia. Eu despois vou discrepar deso. Bueno, é a miña... Pero eu creo que sí que chega. O xeito de que exista esa xente en magisterio, que para mí é unha carreira que é importantísima, porque marca as seguintes xeracións deste país. Entón, eu creo que, bueno, a calidade educativa atacouse baixando a calidade para intentar reducir o fracaso escolar. É o meu espírito. E logo, nada, diría que o problema moitas veces das corporacións cando chegan tamén ao goberno é que non teñen en conta os servicios que xa existen de asociacións, ONGs, demás, que xa traballan con certo tipo de xente con diversidade funcional, etc., que non se teñen en conta e inténtase facer todo con profesionais de magisterio e demais. Normalmente hai outro tipo de psicólogos e demais que non se teñen en conta. Entón, bueno, é un punto que normalmente falla. Intentan mirar os profesionais específicos que están nos colexios e non o que contaba o compañeiro de psicopedagogos, etc. Un pouco bebendo por aí, a nos danos unha pena terrible nos campamentos. Traballamos, pois eso, nos campamentos de verán, e vou a ir aí tamén coas competencias que ten a Xunta de Galicia, que ten competencias moi importantes e pode facer cambios legislativos sinxelos que cambiarían moitísimo a situación da educación non formal. Nos dá moitísima pena porque realmente nun campamento parece unha tontería, son 12 días, 15 días, pero é moi intenso, é moi intenso, e a nivel de convivencia realmente rapazas de entornos moi diversos, con con entornos familiares ás veces problemáticos, con diversidades de moito tipo, de repente se encontran durante 12 días convivindo con outros rapaces e rapazas e conseguimos algunhas cousas que casi me boto a chorar de pensalo, a nivel de convivencia, a nivel de cooperación, que eu que tamén, fixo un máster de profesorado e tal, nunca, non vin nos centros, polo clima que se xenera, e tamén, evidentemente, se hai unha vontade importante por parte dos educadores e das educadoras, ou dos monitores, ou como queiramos chamarlos. Entón, tamén vou aí un poquinho pola idea da calidade da educación, que ás veces medimos todo en números, e é moi difícil medindo en números realmente, entender ben as cousas, que fan falta, fai falta medir, pero nos campamentos actuamos de outro xeito e creo, que ás veces conseguimos cousas moi bonitas que se tiveran medios nas outras institucións e sobre todo unha continuidade e unha complementariedade entre as diferentes instancias, o que falábamos, pois conseguiríamos máis cousas. E tamén indo por aí, igual que habería que pensar un pouquiño nos centros como espazo para facer moitas actividades educativas de diferente xeito, vou coa Xunta, a Xunta ten unhas instalacións súas que abre só no verán. Os scouts, moitas outras asociacións educativas, traballamos durante todo o ano con rapaces e rapazas. Facemos campamentos en inverno, non pasa nada, quero dicir que hai que repensar un poquinho os espazos e que as administracións teñen, poden facelo. E ao final, é un pouco, perdón, por onde ia eu, co que as institucións teñan en conta a xente que xa o fai durante o ano, porque está mellor preparada ou ten unha experiencia que non teñen facelo de novas unha institución que igual non sabe, apóiate no que xa existe, nas estruturas que a sociedade xa ten. Entón, repensar os espazos. As instalacións xuntas se estropean durante o inverno porque están pechadas e chegamos e abrimos no verán, facemos a campaña de verán e as volvemos a pechar. Entón, habería que darlle unha volta a iso. E indo un poquinho, os concellos fan moitas actividades a nivel sociocomunitario e tal, pero a Xunta ten tamén moita capacidade e ten o que agora é a campaña de verán, que realmente podería ser un marco a nivel de educación non formal moitísimo máis amplo durante todo o ano. En todo caso, durante a campaña de verán, o que se fai é os monitores e monitoras, por suposto, firmamos contratos de que traballamos 5 horas ao día, que de verdad que te sangra, botamos as contas, en fin. Son 24 horas ali. Efectivamente, e non é só estar ali, os rapaces poden estar malos ás 5 da mañá ou ás 4 da mañá e ti estás ali, entón, pero firmamos un contrato de 37 horas semanais. Ás veces incluso fora de convenio, eu cheguei a cobrar en negro nunha campaña de verán. Entón, o que quero dicir é que, e por suposto, o que se fai é facer un cronograma de actividades,
ás veces totalmente desconectado da realidade, pois temos esta hora para ir a facer kayak, unha hora. Pero señor, señora, se vos fixestes inspección, sabedes que se tarda 25 minutos en ir ao río, 25 minutos en volver, que facemos? Pues, calla, corre 5 minutos, non? Entón, ao final non hai obxectivos educativos, e o que facemos, nós temos un cronograma que temos que cumplir, e o que facemos monitores e monitores é darlle todas as voltas do mundo para realmente nos marcar nos obxectivos educativos e poder actuar. E iso ben imposto pola Xunta, que fai concursos públicos de cara ás empresas a baixa, todas estas cousas. Antes dese goberno PSOE-BNG, isto era público, tampouco funcionaba ben, pero bueno, que se lle podería dar unha volta moi sinxela e ademais conseguir pois esa maior complementariedade pois que falábamos entre a educación formal e non formal. Retomando por aí, creo que ademais para xestionar e para elaborar os programas educativos destas actividades que ao final é onde tiran moitas familias tamén para ser capaces de, durante o verán, ser capaces de conciliar, cousa que nestes tempos é moi complicado para as familias. Entón temos que pensar que realmente é un servicio e que non o podemos concebir como decía Miren, como un aparcadoiro de nenos. Realmente temos a capacidade, temos a vontade dende o tempo de lecer, digamos, dende a educación non formal, de transformar isto en actividades educativas que teñan un sentido e que cumplan cunha función transformadora da sociedade, que realmente creo que é un pouco do que estamos a falar, non? De ser capaces de xerar unha cidadanía xente nova, que sexa capaz de ser crítica, que sexa capaz de actuar de outros xeitos e de enfrontar a vida de outros xeitos. Creo que dende estes espazos, como comentaba Miren, temos moita capacidade, e creo que temos que dende os espazos legislativos habería que recorrer moito máis a estas asociacións, a estas organizacións que están a traballar a prol destas cuestións, que igual sae moi barato recurrir a unha empresa que te fai un cronograma no que, igual te encontras con que tes que facer stop motion un día de chuvia e non tes absolutamente ningún material para artellar esta actividade, por exemplo, non acabas pensando cousas como, pintamos piñas e as movemos e facemos fotos ou algo así. En fin, hai cousas surrealistas neste mundo. Entón creo que recurrindo a xente que temos unha preocupación educativa, faríamos moito mellor uso dos cartos públicos tamén, e seríamos capaces de darlle outro sentido a estas actividades. Non sei, retomando outros fíos, eu xa sei que veño dunha asociación que, digamos, que se ocupa, que está no eido da educación non formal, pero eu son futura profesora de magisterio, entón non podo deixar de falar do tema da formación dos formadores. E creo que faltan cousas. Si temos unha boa formación, pero faltan moitas cousas. Faltanos moitísima formación, creo que habería que retocar os plans de formación para formadores. Faltanos moitísima educación, faltanos moitísima formación a nivel de educación emocional. Faltanos moitísima formación a nivel de coeducación. Faltanos moitísima formación, porque é prácticamente nula a nivel de mediación de conflitos. Creo tamén que, ademais, nos centros educativos habería que introducir, como decían por aquí, outras figuras. Habría que introducir educadores sociales, habería que introducir mediadores. Creo que realmente vivimos en sociedades que cada vez son máis complexas, non podemos seguir, necesitamos novas fórmulas para que isto non valen. Exacto. Necesitamos novas fórmulas para que isto funcione, para ser capaces de cumplir con todas esas demandas da sociedade, que a veces sei que poden ser excesivas, pero realmente, claro, realmente o problema da educación é un problema que ten moitas vías. Realmente, é necesario traballar a nivel de conciliación e facilitar a conciliación, porque despois nos encontramos con eses nenos, como decíades, que cumplen xornadas de 12 horas. Isto non é... Realmente é maravilloso traballar dentro do tempo libre, pero tamén sería maravilloso que eses nenos tiveran espazos para o xogo libre, por exemplo, que tiveran espazos para estar cas súas familias. Entón, bueno... É un problema laboral, un problema da sociedade, que hai que enfocar tamén por aí. Os horarios laborales neste país son
demenciais. completamente obsoleto a distribución do tempo laboral. Xa- Aí hai que presionar os sindicatos, os empresarios, Moito. etcétera. Moitas veces. Queda moito que facer aí Moitas veces. para que isto cambie. Un par de apuntes sobre o que dixetes vos, e volvendo ao tema da linguaxe, que nunca é casual. Entón, todos falamos de educación en valores. Se lle engadimos en valores democráticos, xa cambia un pouco a cousa, porque a educación en valores para uns é unha cousa e a educación en valores democráticos, cooperación, solidaridade, tolerancia, é outra, vale? Eles tamén falan de educación en valores. Eles tamén falan de educación en valores. Se me permites, nos dende Politeia falamos moito de educación para a participación democrática, que creo que é algo fundamental. A participación democrática significa moitas cousas, significa ser capaz de escoitar, ser capaz de expresarse con asertividade, significa ser capaz de xestionar os conflictos de xeito positivo, significa ser capaz de formar aos rapaces en capacidade de liderazgo, en capacidade de autoempoderamento. Cando falo de liderazgo, falo dun liderazgo positivo que non implique liderar de xeito autoritario, senón ser capaz de axudar a outros a aprender, de axudar a outros a que, que sexan capaces de aumentar as súas capacidades e de que sexan valentes e den pasos adiante que esos non son capaces de dar. Cando falamos de educación para a democracia, en valores aos rapaces, e aí totalmente de acordo, aí coincidimos todos. Entón agora chega o pragmático da administración e che di: a parte desto, a participación democrática nos centros é fundamental en distintos ámbitos. E que é o que conqueriron con estas restriccións? Que o claustro pinte cada vez menos, que o Consello Escolar non pinte nada, que o Consello Escolar Municipal non pinte nada. É dicir, cando falamos de participación democrática, temos que falar da participación democrática de toda a comunidade educativa. E os rapaces... Empezando que na maioría dos centros educativos nos CIES, ademais, non hai nin siquiera asociación de alumnos. Entón, ti pensas nun rapaz, que estou totalmente de acordo contigo, que é o primeiro, non? E entón dis, eu quero un rapaz, unha rapaza que teña estas capacidades a partir dun ámbito escolar no que se dean estas circunstancias, pero políticamente temos que actuar sobre estas outras cuestións, senón non hai vida democrática. Elección de directores de centros, como se fai? Restricción, sobordo que había. Agora decide a inspección prácticamente, decide a inspección quen pon de director, falando así en... Entón, falamos de participación democrática en todos os ámbitos, e cando ti decías que tamén é outra das cuestións de mensaxe que ten a dereita, que sempre foi así, vais a tal, e ademais, oye, isto de educación cada ano cambia, chega un e cambia. Digoche, mira, eu ti vivicho a mellor 3 reformas, eu por idade a mellor vivín 6, non? Entón, digoche, houbo diferenzas no plantexamento. Cando falamos de pacto educativo, que é unha cousa da que se leva falando dende os anos, todo o mundo en política fala de pacto educativo, pero despois hai distintas formas de actuar. As forzas de esquerda, cando estiveron no poder, tentaron os consensos educativos sempre. Tentaron consenso educativo. Ás veces hai un máis, ás veces hai un menos. O cal non quere dicir que a lei resultante fose perfecta. Pero leis estivemos a punto do consenso con Gabilondo. É dicir, sin embargo, a LOMCE, que é o que lle pasa? A LOMCE é unha lei feita ás costas da comunidade educativa totalmente. Isto chego eu, o impoño ademais con unha cuestión ideolóxica moi clara. E non sei se sodes conscientes do embudo que nos tentan levar sempre. Eles non queren que esteamos falando aquí nunha mesa desto que estades a plantexar vos, da apertura do centro, non. Queren que sexamos radicais, que só falemos da religión na escola ou non. É dicir, é que lles interese, é dicir, a polarización intencionada é los rojos hablan de la religión no, e queren meter ciudadanía, e nosotros... Entón, eso é o que lles interesa como debate educativo, cando o debate educativo de fondo está na atención aos de necesidades educativas especiais, na atención á diversidade, en facer propostas conectadas coa sociedade, rede educativa. Falamos de outra cousa. E este é o debate de fondo, que ten, como estamos vendo, moitas variables, pero que están conectadas. Entón, favorecer a educación en valores democráticos, cos rapaces, pero tamén a participación democrática na comunidade educativa é fundamental, porque senón estamos propoñendo unha educación como pretendidamente aséptica, que despois o que é manipulada e controlada. Entón, ti lle vendes a sociedade, os directores teñen que ser especialistas, a dedicarse só a esta especialidade, porque teñen moita xestión, teñen que ser xestores, tal. Isto lle trasladas a unha persona de fora e hasta a convences. O compra. Cando os que estamos en educación sabemos que unha comunidade con unha dirección de consenso
no centro, porque se escolleu a esa persona, porque ten outra... Porque hai proxecto. Hai proxecto educativo de centro. Entón, hai cuestións nas que non se queren, non se entra, porque eles que teñen os medios, ademais, bastante ben dirixidos neste trasladan o debate, o que se chama axenda política, a axenda política educativa meto isto para que se debata sobre isto, para que enredemos sobre isto. E eu creo que o que hai que facer esta outra cuestión, non? Que o que estamos intentando. Por eso eu, perdón, eu me refería cando falaba de pacto, non falaba de pacto dos políticos, falaba de pacto dos educadores, pero de todos, porque nós, por exemplo, nos Scouts temos 110 anos, levamos 110 anos traballando polo menos así, dende que son pequenos, dividímoslos en 5 grupos de idade. Os castores, que son os pequeniños, lobecos e lobecas seguintes, tropeiros, escultas e robes, vale? Dende os pequeniños, que comenzan con 5 anos, ata os maiores, que finalizan a súa etapa scout con 21, teñen un proceso asambleario no que deciden os seus obxectivos dese ano, os seus, pois os pequeniños, os seus xogos que van a ter, ou o seu obxectivo dese ano, ese proxecto anual que van a ter. Levamos 110 anos así, é dicir que tamén a parte educativa non formal ten bastante que dicir, porque normalmente moitas cousas vai máis á vanguardia que normalmente a formal, debido simplemente a un proceso de que nós temos máis flexibilidade a hora dos cambios. A inflexibilidade da educación formal é debida, obviamente, ao interrompemento que ten diferentes partidos ou diferentes gobernos de frenar certas cuestións. É máis fácil que unha asociación, unha federación, teña esa flexibilidade hacia cambios. Era o que me refería en canto ao magisterio. Creo que o magisterio, que é unha das carreiras que para mí ten que ser un baluarte da estructura social, porque son os que marcan o futuro das seguintes xeracións, creo que está, en certos casos, obsoleta. Falta todo o que decía a compañeira, faltalle moitísimas cousas que creo que son importantísimas para garantir unha futura boa educación participativa que ensine non só contidos educativos clásicos, senón que tamén ensine a participar na democracia. Ten que ensinar todo é educación, pero hai moitas máis cousas que se escapan ao que é ciencias sociais, matemáticas, hai máis cousas. Claro, esos contidos creo que fallan en magisterio, eu creo que faltan. E normalmente faltalle parte deso a educación. E por iso creo que no pacto educativo deberían de escoitarse moitas máis voces que as habituais ou as clásicas. Cada máis, bueno, un segundinho. Levamos como 20 anos falando de formación en TICs, formación en idiomas, creo que hai que superar isto xa. Creo que temos que empezar a falar de sí, o das TIC convertirse nun TIC. Entón creo que hai que empezar a falar destas cuestións e de introducir estas cuestións nas aulas. Como decías ti, non podemos esperar que a nosa xuventude, os nosos futuros adultos saiban participar unha vez cumplen 18 anos. Isto hai que traballalo. Neste momento só estamos a traballar a xente do tempo libre e realmente pódese facer, creo que pódese facer nas aulas, se o podemos facer en campamentos con 100 rapaces e rapazas a vez, podemos ser capaces de levar adiante asambleas con 100 rapaces e rapazas, estou segura que en aulas... Moderados polos propios nenos e nenas, ás veces sós. Pero bueno, se somos capaces de facer isto dentro do tempo libre, creo que é cuestión de tentar buscar os espacios na educación formal tamén para empezar a caminar neste sentido. A mí se me ocurre que lonxe estou deste tipo de cousas, non? Do ocio e tempo libre, pero como culpa personal, pero creo que como refrexo de un feito fundamental. É dicir, a nosa sociedade aínda non está unificada ao redor de que tipo de cidadán queremos educar. Eso, bueno, volve ao que decía ao principio, entonces, se non hai ese núcleo, cada un tirará polo seu lado. Bueno, isto volvo a reivindicar esta situación, é dicir, unificarse, non? No tipo desde cero, introduzo eso aí porque me parece
a educación integral que ven no programa, non? 0 a 3 anos, eso que tanto se di por aí, que os 3 primeiros anos da vida dun neno é importante, resulta que aquí, pois, é voluntario, faz, claro, que os diferentes, ben, esa situación, unificarnos ao redor de que tipo de suxeto queremos educar. Creo que non é por casualidade que, bueno, da formación se podería falar moito, pero se fóramos mal pensados, poderíamos decidir que tendo un tipo de profesorado como que temos, non valorado socialmente, non pagado socialmente, Eu creo que esa é moito a clave da é indicativo de que a educación nos interesa unha figa, non nos interesa nada. Entonces, esa é a cuestión, creo eu, non? Permíteme un instante, eu creo que a educación e a formación dos alumnos dos novos profesores creo que variou sustancialmente. Ti eres moi novo, pero, claro, ti non te das conta a racia que fixo el amigo Franco, o estamento máis aniquilado foi ao magisterio. E meteron como mestres tipos de 14 anos, eu tiven como mestre a rapaciñas de 14 anos que con 2 anos estaban ali. Aparte de eso, mentalmente vigilados, absolutamente, ¿no? Entonces, a formación é infinitamente mellor. Polo menos teñen que ter COU. Antes non tiñan que ter nada de eso. Non ia tan a Bueno, claro, daba por suposto que falaba. Claro, partidas por suposto. Eu daba por suposto que falaba da Pero hai moito de antes, Ahora, todavía. o problema está na dignidade social que lle atribuía a un mestre a nosos homens. E como non é así, pois así estamos. É un monitor, Bueno, a ver, eu quería empezar polo algunas cousas que se dixeron nas que discrepo con matices, tamén. E logo tamén darvos alguna alegría porque moitas das cousas que aquí comentamos que serían importantes están realmente no programa e na intención de desenvolvelas, non? Entón, empezando por as discrepancias. A ver, e seguindo un pouco o fío que estableceu Pedro, é verdad que a veces eu creo que como a presión da mensaxe sobre a educación é a que non nos damos conta e nos enredamos nela, non? Entonces, eu, por exemplo, non creo que o nivel educativo teña baixado. Ese é un mantra da dereita. Saben outras cousas. Saben unas máis, en outras, bueno, pues hai elementos efectivamente críticos, que son un pouco tamén responsabilidade do conxunto da sociedade, non exclusivamente do profesorado, do sistema escolar. Logo, a ver, eu creo que é un pouco excesivo decir que con independencia que hai que mellorar os planes, e iso concordo perfectamente, toda a cuestión emocional, da resolución de conflitos, da mellora da convivencia, e incluso aterrando en técnicas concretas, que como se estas cosas tal, coeducación, todo eso, eu obviamente suscribo, non? E creo que se avanzou un pouco, non o suficiente. Algo se avanzou, hai que seguir aí, non? Pero sí que eu creo que non é tan certo que nos centros escolares estos aspectos non se traballan de maneira suficiente e extensa, pero hai experiencias valiosísimas non só desde o tempo libre que están aí. É dicir, eu creo que sucede? Que normalmente as noticias educativas son noticias de sucesos, do que falta, do que incluso a veces nos contribuímos a ese deterioro da imaxe porque non facemos o suficiente por visibilizar o que con moitos problemas se está facendo no ámbito educativo. De feito, unha cuestión que non fai a administración é pois un pouco espallar as boas prácticas en moitos ámbitos, que é algo que nós temos tamén no programa, porque, oye, hai que visibilizar que se pode facer e que se están facendo, ademais, e que se levan algo, efectivamente, e que se pode colaborar. Entón, é un pouco por aí. En canto a formación... Sobre eso, eu ia, sobre todo, tamén á universidade. O problema da titulitis. Neste país, temos que ser todos graduados por... Pumba, saímos todos así. Entón, o que me refería con iso é non pode ser que en 4 anos veas o mesmo que en 5. É imposible. Pero espera, incluso en iso... É que sinto, pero non me podo creer.
Eu non son un profesional de educación, entón son unha persoa de fora, pero igual é que son de ciencias, 4 non é igual a 5. Claro, pero pensa unha cousa, xustamente aí, o proceso de Bolonia estableceu, polo menos, algo, en algunhas cuestións, foi sensato. É dicir, quen perdeu, ou quen entende que perdeu? Pois as licenciaturas, que eran de 5, algunhas eran de 4, incluso nos mesmos estudios. Pasaron todas a ser 4, pero o magisterio era diplomatura, ganou un curso, ganou un curso. E se ahora vamos, me vai corregir, se non, Pedro, eu é que subo polas paredes cando se sigue, digamos, mandando unha foto fixa de que quen elixe magisterio pois ten un 5 raspado. Non é certo. Estamos 6 e pico por riba das enxeñerías. Por que? Porque ahora as enxeñerías, todos os estudios, eu o decía onte nun encontro con Ensino, nunca pensei que así iba a haber a veces con planes de viabilidade, e non yo desexo, porque é unha circunstancia motivada por o tema da crise do ladrillo e de outras cousas, e efectivamente, é dicir, eles están pechando en todo o sistema universitario de Galicia. Pedro ten os datos, ou pode corroborar ou correxirme, están pechando en setembro con unha nota moito máis baixa. Non podemos seguir dicindo en voz alta que entran os peores en magisterio se tomamos de referencia a nota, porque non é xusto que as novas generacións. Eu eso o digo cada vez que alguén, porque é un lugar común, que nos afecta negativamente e que non debemos seguir. Con eso e con todo podemos... Non estamos todavía en la de Europa, porque non é certo, pero eu creo que donde está... Pero que un 8 e pico só teña medicina, creo que hai que revisar, ti que eres de ciencias, hai que revisar eso de 5 son máis que 4, porque o problema non son os 4 nin os 5, sino que o problema é o conxunto, o proceso, o que hai dentro, os contidos e todo iso. Pero eu creo que avanzou moitísimo, por suposto que sí. Falta quizá executar, poñer en funcionamento un plan, como en todas as carreiras, como en todas as carreiras en que hai que traballar con material humano, hai un plan de prácticas. Un plan de prácticas, si un MIR para curar corpos, si un médico para curar corpos, máquinas, ao fin e ao cabo, dedica 3 anos ou 4 de especialidade a formarse, temos que reivindicar para os mestres a mesma situación. Eu creo que hai moitas cousas que dixetes que obviamente son absolutamente mellorables. Digo de magisterio, como digo de psicología, como digo de... Estamos falando de mestres, pero é que o problema son os profesores de secundaria, reciben unha formación dun ano. Sí. Pues mira que había antes, que decir que efectivamente eu fixen o máster de profesorado e o que parece que se fai nas universidades é que se enchen horas do profesorado para materias que te dan 6 profesores que nunca pasaron pola educación secundaria, que non controlan, o sea, quero dicir, vamos, aí sí vou falar de calidade, porque aparte o fixen falta moito, e faltan moitísimas ferramentas, ademais de todo o que se falou, que ao final para mestres se estudia 4 anos, e o máster de profesorado... Deixademe que meta unha cuña política, porque esta é unha tendencia cada vez que nos reunimos a falar de educación, e neste caso sí que podemos estar. Xa ni siquiera é unha cuestión de idade. Se estamos os da universidade, temos tendencia a falar da universidade. E se están os novos, teñen tendencia a falar da universidade porque a súa experiencia personal na universidade. Aí fora, a universidade, en canto a educación, e volo di un que foi delegado e entón tocaba estar de 0 a educación permanente ata 95, por decir algo. Vale? Entón, aí fora, a universidade é como un ámbito aparte, que ten que ter o seu plan de orzamento na Consellería e agás se apañen os reitores co Conselleiro de Educación e despois para aí teñen unhas xuntas de facultade na que se tiran horas e horas e horas sobre a denominación dunha materia, se lle poñemos nome longo ou nome corto, se lle poñemos verdade, se no plano de estudios repartimos por áreas de coñecemento, por departamentos, por categoría, adicación, antigüidade. Entón, a universidade é un ámbito que está aí, vital, e ademais o estamos vendo que cando non funciona temos saídas de mozos de Galicia desta maneira que estamos tendo, que esa é a repercusión terrible deste asunto, pero
E por iso decía da cuestión política. Para fora, a educación é o transporte, o comedor escolar, os pais, os servicios, este tipo de cuestión, de verdade, que é, para a sociedade é moito máis determinante que teñas unha boa rede de centros, que o transporte non estea como está e que sexa un negocio de empresas e que moitas veces non podas poñer horario escolar porque tes unha cuestión, é dicir, estas cuestións que parecen tan plasmáticas, que se di agora en vez de pragmáticas polo presidente que temos, é dicir, estas cuestións que parecen cotiás, pero que son as que para unha familia, e xa non digo os casos de, por eso a incidencia, atención á diversidade, necesidade de cuidadores, que son, podemos estar debatindo sobre o máster de secundaria e é unha cuestión como endogámica universitaria, pero as APAs podedes corroborar seguramente isto, non? A nos que nos está preocupando, e ademais sempre diferenciando ámbito urbano de ámbito rural, porque as condicións son moi diferentes, e incluso no ámbito urbano bastante diferente a Coruña, que arrancou hai moitos anos con unha serie de cuestións, e outras cidades nas que non se ten feito eso, non é o mesmo Coruña que Ferrol, non é o mesmo... Non é unha vontade política. Entón, hai cuestións aí detrás que son as que en educación teñen máis como máis contido social, e entón, se falamos dende un quen se presenta ou un proxecto político, temos que ser moi conscientes desto, non? Porque I+D é unha cuestión que manexamos nós, verdade? Prácticas de laboratorio é unha cuestión que manexamos nós, estas cuestións de tal. Agora, na formación do profesorado podemos falar, efectivamente, agora están limitadas a 2 carreiras. Antes, sabedes, como magisterio, era unha cousa de case de carreira de 3 anos, normalmente, e entramos no xénero, verdade? O rapaz vai a Santiago a facer medicina e a rapaza, bueno, queda na Coruña facendo magisterio, ou non era... Afortunadamente, con isto se rachou, agora temos uns especialistas en educación infantil e en educación primaria, bueno, especialistas como en todas as carreiras, eu digo, eu non son... Eu son un estudante de magisterio e podo te decir que nunca tiven máis de 2 compañeiros homes. De feito, pasei por varias situacións, porque estuvo esa feminización, entón realmente hai unha inercia, pero quero che dicir que agora tes non é unha inercia, é unha realidade tes moi unha carreira, tes unha carreira máis concentrada en canto a especialidade, porque antes tiñamos a diversificación do magisterio, era máis generalista, e teñan no nivel de grau, e despois tes o máster. Entón, o que hai que mellorar é todo isto, é mellorar o grau e mellorar o máster, efectivamente, e aí xa poderíamos discutir, pero o que quero é que sexamos conscientes de que estos son como historias universitarias, que temos nós, que teñen a nosa importancia, a nosa, e que hai que corregir, non lle estou restando importancia, o que vos estou agora o que vos estou dicindo é que políticamente, claro, pero que te quero dicir, políticamente, ti pensa, un concello, un concelleiro de educación, a que se está enfrentando cada día, e ademais con uns cartos limitados para a educación e con unhas competencias limitadas. Entón, ao mellor estamos exixindo en materia educativa a un concelleiro, estamos pedindo infraestructura, servizos, etcétera, etcétera. Entón, o nivel de exigencia está ben, pero a universidade é como outro ámbito. E na universidade hubo recortes en canto a presupostos que desto, verdade? Que ao final se terían, bueno, non... A ver, como nos queda pouco tempo, eu dixenvos que vos quería dar alguna alegría e vamos a ter aí un oco, non? Respecto de incorporar outros profesionais, levámoslo no programa, levamos que hai que, bueno, aparte de traballar en rede, incorporar outros profesionais no ensino, pensamos nos educadores sociais, porque, bueno, ese perfil, ou ao mellor incluso reforzar en algunos casos con outros. É certo que nós quixemos ser no programa realistas e prudentes, entón vai a través dun plan experimental. Por qué? Pois porque hai distintos modelos que funcionan no Estado e queremos ver, bueno, cal funcionaría mellor aquí, e entonces empezaríamos por unos centros que obviamente tiveran tamén esa disponibilidade, ese proxecto educativo de intentar, bueno, imbricarse co entorno. Para que asuntos? Fundamentalmente, temas de convivencia, de prevención de fracaso escolar, de prevención de conflictos, de relación cos servicios sociais e tamén ca contorna sociocultural. Pensábamos por aí, non? Falamos en ese sentido, por eso vos decía, de plan experimental, porque, a ver, houve comunidades, Extremadura no seu día, fixo Urbi et Orbi,
pero logo lle xenerou os problemas de que había centros que non veían a necesidade e iso foi máis difícil encardinalo, non? Entonces nos, aparte por un tema obviamente de cuantificar a medida, nos parece máis prudente incorporalo así. Temos tamén moitas das medidas van asociadas a unha interlocución clara ca comunidade educativa e cos concellos para esta cuestión dos servicios comunitarios, incluso de activar o poñemos dos actores sociais que son un tipo, digamos, de asociacións ou de que vos representades, decir, porque efectivamente agora se externaliza, de feito hai bastantes reflexións sobre esta maneira un pouco irresponsable de externalizar agora o fracaso escolar. Nos os lanzamos fora a través das reválidas fora dos centros e se externaliza como unha academia, ou a quen a pode pagar, hai unha serie de cousas. Entonces, falamos aí de facer unha reflexión incluso con axentes do que se chama terceiro sector, non? A ver, decía outro día Feijóo que mantivera as paredes de Galicia. As paredes do sistema de benestar as mantiveron as persoas que traballaban nos servicios públicos e moi claramente no ensino as AMPAs, porque se non fan o esforzo que vos fixechedes en esta atención dos servicios complementarios, non tirábamos para adelante, non? Entón, aí a cuestión do traballo en rede, desde logo, é fundamental, e contar co que hai. E máis, en algunhas cousas eu creo que sí que houve avances, por exemplo, no tocante á universidade. Nos agora, por un decreto que se sacou a última hora, eu creo que 2 minutos antes de marchar Zapatero, debeu de meter o de ensino superior para o recoñecemento de créditos dos ciclos superiores de FP na universidade. Hai moita xente que procede de ciclos que é moi interesante, ciclos como integración social, animación sociocultural, etc., e que se incorpora aos estudos de educación e outros estudos, e que ten aí un papel fundamental e que eu creo que tira incluso deses aspectos que vos estáis reivindicando e que eu creo que todos entendemos que son, de feito, van tamén medidas de coeducación, van medidas, as plataformas feministas mantiveron reunións con nós, incorporamos en todos os aspectos, en currículum, formación de profesorado, tamén en orientación para a diversidade sexual, hai un paquete de medidas, estaba escoitando con tanta crítica e decía, pero temos aí, non? E, sobre todo tamén de construir un pouco unha idea diferente de educación e que realmente se recupere, decir, a nosa idea que creemos que quizá foi a lesión máis grande que se lle inflixiu ao sistema educativo por recortes e que a campaña de desprestixio é recuperar a confianza no sistema educativo e en todo o que é a educación nun determinado país. E deixo aí un apuntamento que é o que quería dicir cando ti tomaste a palabra. En canto, volvendo á participación democrática nos centros educativos, nós sempre pensamos que, aínda que o Consello Escolar perdiu, evidentemente, atribucións, sigue ser o órgano colexiado, o órgano de xestión, control, como di a normativa. Entón, nos vimos sempre dicíndolle a administración que tería que potenciar, publicitar as eleccións a consellos escolares para potenciar a participación nos centros educativos. Agora mesmo vanse producir renovación parcial dos membros do Consello Escolar. A Administración o único que fai é sacar o decreto, os directores dos centros, como di a normativa, poñen no tabuleiro de anuncios o censo de pais, a información básica, pero non se potencia en absoluto a participación ni dos pais, ni dos alumnos, ni do propio profesorado a participar no órgano colexiado. Nos imos iniciar unha rotación de charlas informativas, farémolo por distintas localidades da provincia e ímonos deixar probablemente o corpo e o espírito en facer este tipo de charlas para que os pais, basicamente, que son a que nos diriximos, participen. Por parte da administración, houve no tempo do bipartito, sí que houve un interés, unha preocupación, de feito o propio Consello Escolar de Galicia se desplazou por toda a provincia facendo charlas de formación para o profesorado e todo aquel que quixese asistir. Entón, o que pedimos tamén por parte da administración que se potencie a participación democrática e, sobre todo, incidir e traballar moito co alumnado.
porque son evidentemente son o futuro, e hai moi pouca participación dos alumnos, por non dicir casi que inexistente, sobre todo, xa non falemos dos consellos escolares municipais en que nunca se ve a presenza do alumnado, porque ademais o procedimento é moi denso, moi complicado para que o alumnado participe. Se seguimos a poñer pedras no camiño, pois... E despois no ámbito do consello escolar é moi importante que fose un dereito para que os pais podan formar parte dos consellos escolares, para que podan ir lle den esa hora para ir ao consello escolar, que non o é. O sea, entonces facilitar que o seu xefe que lle poda permitir que poda asistir a un consello escolar, porque moitos pais non están aí porque no seu traballo non poden perder unha hora para ir a un consello escolar. Penso que eso tamén é moi importante, así como teñen o seu dereito a asesoría, ir a ter o seu dereito. Despois que tamén penso que a educación non tiña que ser de un color político. Eu creo que a base que tiña que ser un consenso de moitos colectivos que afectan a educación, é que eso, que non chegue un partido a cambio, chegue outro partido a cambio, senón que todos os partidos políticos sumen cara a educación, non estén uns en contra de outros, e restando conten con profesores, con familias, con alumnos, bueno, con todos os distintos colectivos. Creo que hai profesores maravillosos que se están deixando a piel, tanto antigos como novos, e penso que temos moito traballo por diante, pero sí que non me gustaría que se quedara a educación nun color político, sino que fos, porque realmente creo que é o máis importante, porque a sociedade vai salir según educamos, e a quen queremos educar, e que tipo de personas queremos educar. Por iso penso que non, que debería de ser aprobarse un colectivo, un conxunto de personas para loitar por a educación, non un partido político solamente. Máis que non quería cortar xusto porque falamos de participación. Aí un pouco é onde queremos estar, non? É dicir, que nos dé tempo, marxen, confianza para discutir, para debater sobre a educación que queremos e formular as medidas. Pero claro, cada espacio político formula as que cree que poden valer mellor para chegar a esa... Pero insisto nunha diferencia fundamental. Insisto nunha diferencia porque non me quero quedar con esa coa cuestión do pacto. É dicir, parece ben. Hai formacións, e además moi coincidentes en materia educativa, que promoven o consenso educativo de verdade, na mesa, sen problemas, e hai unha formación concreta, e fixamos así moi clariños, que o que di é, eu teño aquí un proxecto que ten moito ideolóxico que consiste nesto, nesto e nesto, vale? Entón, cando decimos, todos terían que estar de acordo, sería estupendo se realmente hai vontade, e o que vexo é vontade por toda unha banda de todos os demais, e confrontación moi clara e implantación por riba de comunidades educativas e dos outros partidos pola dereita. Entón, iso é o que marca as diferenzas cando falamos de querer impoñer a súa lei, non? Ímonos de tempo, como sempre que está o tema de educación, ímonos de tempo. Eu tiña un profe que decía sempre, xa que non fomos puntuais ao entrar, sexamos puntuais ao sair, que era unha maneira sempre de levar as clases, de achicar as clases. Bueno, pois nada, moitísimas gracias. Isto dá moito xogo, como vemos, e seguirá dando, esperemos que sí. Gracias. Moi ben. Bueno, si eso, si chegades, pues articular procesos participatorios para poder seguir falando e aportando. Sería maravilloso. Sí, que realmente... Recollo isto.